Empezamos hoxe un peche aquí no Pacto Xeral por un ano que levamos de reivindicacións coa Consellería e que pensamos que non están sendo atendidas. A nivel da área de Vigo, a situación dos PACs é absolutamente crítica. Hai unha falta de persoal moi grande que está afectando moitísimo a calidade de asistencia que se está prestando. Non hai efectivos disponibles para traballar e isto está facendo que unha merma importante na calidade da asistencia. Temos compañeiros que se están vendo obrigados a aumentar a súa xornada dun xeito case que irracional. Estamos traballando arreo para sacar adiante o traballo, pero estamos vendo que non damos feito. Isto é o resultado dunha falta total de planificación, de previsión ou de deixar isto así un pouco que caia por unha política de xestión de recursos humanos que ten sido nefasta e totalmente inoperativa. Non é certo que non haxa médicos para traballar, o que non hai son médicos para traballar nas condicións nas que se están ofertando. Mais ou menos a principios deste ano, 2018, presentamos unha folla con reivindicacións laborais. Agora, despois de 10 meses de negociacións, a resposta é totalmente insuficiente.